o partido dende fora do campo, vendo Sí, o partido. estaba emocionado Abraham, emocionada Gema Candocia tamén con esta celebración que lle gustaría tamén ter presenciado a seu pai, que era alma mater deste equipo, falecido, como dicíamos, presenciando en contra. Entón Cerceda está xa con Baleato. Sí, con Roberto Baleato estábamos falando, Roberto, de que está Gema a o presidente vendo partido, estivo vendo partido dende fora segue vendo agora esta celebración, como facía o seu pai, como facía Manolo Candocia, o voso presidente. Sí, sí, supoño que bueno, vai un pouco nos xenes eso, non? Viven os Somozas como vivía seu pai, e bueno, creo que era o seu momento, a súa dedicatoria, a súa homenaxe, non? E bueno, hai que deixala, ahora vamos a ir, como xa podes ver, vamos a ir todos onde ela, a darlle un bico, un abrazo, porque merece non máis que nadie todo isto. Eu sei que eles preferirían que seu pai estivera aquí vendo todo isto, pero bueno, creo que este onde este será o home máis feliz do mundo hoxe, e vai por el, non? Vai por el e por toda a súa familia, que sempre nos apoiou e nos dou sempre moito cariño e fai nos sentir como na casa. Estamos vendo aí esas imaxes, como vais a ir todo o equipo a abrazar a Gema Candocia. Aí está con ela, temos esas imaxes. Roberto, estades en segunda B, campeóns da terceira división galega, e foguetes agora para celebrar que Somozas, unha cidade, unha vila de 1300 habitantes, está en segunda B gracias a vos. Sí, bueno, creo que gracias a nós e gracias ao traballo de moita xente, non? O mismo Candocia, que isto, bueno, está aquí porque por todo o seu traballo, toda unha vida, non? Creo que sí, bueno, os xogadores e o corpo técnico traballamos moito, pero bueno, sin a xente que está de arredor, que nos cuida moitísimo, que están para todo, isto non podría chegar, non? O que distí, que está mesmo a Gema, consideramos que eles tamén son do equipo porque convivimos e estamos xuntos todo o ano. Creo que isto é de todos, non? Non somos a plantilla que vai ali onde ela, sino que ela é parte desta plantilla e deste equipo. Enhoraboa. Gracias a vos. Aí estaban esas palabras de Roberto Baleato. Vou falar tamén con